Ola, son Claudia e neste vídeo vou falar sobre o chío que eu escollín. Principalmente vou falar da búsqueda dos chíos e post que realizamos na clase. Ben, penso que non xurdiron ningún tipo de problema nin dificultade para poder encontrar os chíos necesarios ou os post que necesitamos para poder realizar este traballo. Aínda que ás veces sí que houve algunha dificultade xa que só facían unha publicación ou chío en galego. Ben, agora vou a falar sobre a empresa ou a persoa que escollín. Eu non escollín unha empresa, senón que escollín unha persoa, e esta é Galloso, que é un presentador da televisión. E eu atopei a súa publicación non en Twitter, sino en Instagram. Penso que esta publicación non chega con un fin educativo, senón que tamén podería chegar cun fin divulgativo. Mais ben co fin de divulgar a información necesaria para dicir o que está a facer nese momento, por exemplo. Con respecto de que o galego podería permitirse ou axudar as empresas a vender os seus produtos, eu penso que sí que sería posible. Pero o problema é que eu non atopo ningún caso en concreto que fágase co galego. Este é o chío que eu encontrei de Galloso. E así foi de sinxelo a miña explicación sobre o meu post ou chío en galego. Adeus!